Eu digo sí, pero quer dizer que no caso, aquí é así. Pero me refiero, por ejemplo, tú dices corrección de exámenes, eso está regulado por ley, que esas horas computan como no lectivas y que no las que desempeñar por efecto de exactamente lo que pasa aquí. Hai horas non lectivas que o fan desde a casa. Pero me refiero que hay horas... Pode estar corregiendo exámenes, pero hay horas, claro, pero hay horas non lectivas que está regulado por ley que ti podes desempeñar fora do teu posto de traballo, do teu centro de pero traballo. no caso do maño, sí. Hai unhas horas que están na casa facendo... E claro, como non sabes o que fan nesas horas na casa, pois non salir de conserto, é que non... No, pero aquí... Eu creo que me será un tema de dereitos de traballadores. Pero creo que aí te equivocas. Sigues dicindo tal, e eu penso que deberías volver a leer o informe que se fala. Porque en ningún momento, a medida que se tomou o exame é falando das horas lectivas e das horas lectivas. Para nada. No, falaste Eso do cómputo... ni se lle tocou. Claro, pero falaste do cómputo global de No, horas. tampouco. Home, entón como sabes que lle faltan Marta, máis horas? hai que mañá para non dicir que non expliquei no expliquei. Olvídate, non ten nada que ver coas horas non lectivas nin coas lectivas. Para nada, non é por cómputo. Vale? Aí hai unhas horas. Creo que non sei se lle afecta a todos, se a 2 e a 3. E no contrato ten, estáse pagando 2 horas e media ou 1 hora e media de máis. Eso falouse da mí. Entón, mira, que sacamos esas horas, ou podese, vale? Ou podes incorporar para a súa visto daqui a diciembre Muchas gracias, moitos dos traballos. Hai unha proposta avíseno de David. Mira, sí, teño aí. Firmada polo resto de traballadores e pola asociación de pais e usuarios. No, a ver, nós falamos que en tempo aquí é o profesor da Escola de Música. E díxome, alcalde, mira, se facedes isto, nós podemos asumir isto. Vale? Aí, o sea, se quero vos buscar, aí no aí. Pero mira, se facedes isto, no listado, nós podemos asumir. Dese listado, dixemos, mira, isto podemos asumir, os que non es posible, tamén buscamos así.